Damosvos a benvida a este Physics Flip Lab, o Laboratorio Invertido de Física. Neste vídeo explicaremos a práctica do péndulo simple e o motivo de avaliación ao rematar segundo de bacharelato nas probas de selectividade, actualmente denominadas ABAU, Avaliación do Bacharelato para o Acceso á Universidade. Neste primeiro vídeo exporemos os obxectivos da práctica, falaremos do marco teórico que hai detrás dela, do procedimento experimental que levaredes a cabo no laboratorio. O vídeo concluirá con algunhas aplicacións prácticas da teoría do péndulo. O obxectivo desta práctica é determinar a aceleración da gravidade dun péndulo simple, tamén denominado péndulo ideal ou matemático. A historia da ciencia conta que foi Galileo o primeiro que observou as propiedades do péndulo no ano 1583, vendo oscilar unha lámpada de aceite na Catedral de Pisa e controlando os tempos de oscilación mediante o seu propio pulso, xa que non tiña un cronómetro. Observou que o tempo que tardaba en completar unha oscilación era aproximadamente o mesmo, aínda que a amplitude do desplazamento ia disminuindo co tempo. Este descubrimento axudou dun xeito trascendental a evolución da ciencia, tal como logo veremos con algunhas aplicacións do péndulo. Como podedes ver, o péndulo que teño na miña man é unha pequena masa suspendida dun fío inextensible, é dicir, un fío que non varía de longitude a colocarlle un peso, e a masa do fío suporémola desprezable en comparación coa bola do péndulo. Ademais, suporemos que non hai rozamento co aire. Estas condicións non son reais, senón ideais, pero o estudio teórico realizado emprega estas dúas hipótesis para acadar unha solución analítica. Tamén suporemos que sobre o péndulo non se aplican forzas distintas da propia peso do péndulo e a tensión do fío. Unha das características do movimento do péndulo é o seu período de oscilación T, é dicir, o tempo que tarda un péndulo en efectuar unha oscilación completa, é dicir, ir e volver á posición inicial. O período de oscilación depende da gravidade segundo a seguinte fórmula, cuxa explicación se explicará nun segundo vídeo. Como podedes ver, é T igual a 2pi por raíz cadrada de L partido por G, onde L é a longitude do fío, G a gravidade e T o período. Da análise desta ecuación podemos deducir que o período de oscilación do péndulo, esperiado mediante a letra T, non depende da masa do péndulo, nin tampouco depende do ángulo de oscilación, que é o ángulo entre a vertical e a posición de partida do fío, tal como se pode apreciar nesta figura. Se se empregan pequenos ángulos, hipótese na que se basea este experimento para poder supoñer que o péndulo simple, que se rixe polo movimento armónico simple. A esta propiedade chamaselle isocronismo. En cambio, o período si é directamente proporcional á longitude do fío L, en concreto é proporcional á raíz cadrada de L, e inversamente proporcional ao valor da gravidade G. Estas conclusións, que se extraen da fórmula anterior, poden comprobarse experimentalmente se queredes tomar medidas con distintos ángulos dun péndulo, empregando distintas masas e medindo distintos ángulos. Polo tanto, se medidos o período T cun dispositivo de medida do tempo, por exemplo, un cronómetro, un reloxo ou un teléfono móvil, e coñecendo a longitude do fío L, medida coa axuda dunha regla, un metro ou un medidor de distancias láser, pódese calcular o valor numérico da gravidade G. É importante destacar que esta fórmula só é válida no caso de que as oscilacións sexan con ángulos pequenos. Neste caso, o péndulo describe un movimento armónico simple. A hora de facer o experimento, deixamos oscilar o péndulo e medimos o tempo que tarda en realizar varias oscilacións, de xeito que logo obteñamos valores por o medio que nos axuden a mitigar os erros propios da medición. Podemos enganchar o péndulo a algún soporte fixo e así tomar medicións con maiores longitudes de fío e, polo tanto, con maiores períodos de oscilación e disminuir deste xeito o erro relativo das medidas. Repítese esta mesma experiencia varias veces para posteriormente calcular o erro absoluto e relativo das medicións e poder lograr unha homoxeneidade e media dos datos. Unha vez recollidos os datos nunha táboa, procedemos a relacionar o cálculo de gravidade G, utilizando unha calculadora ou un ordenador para elo. Na táboa recolleranse os datos tomados experimentalmente, como o número de oscilacións, a longitude do fío,
o tempo que se tarda en realizar as oscilacións, o período dunha oscilación completa, etc. A obtención do valor da gravidade tamén se pode realizar mediante un método gráfico, ademais da ecuación que acabamos de comentar. Para iso, recóllese nunha gráfica os valores calculados do período t ao cuadrado, fronte ás medicións da lonxitude do fío L, e da pendente desa recta despéxase o valor da gravidade, tal como podedes ver na imaxe. Ademais do cálculo da gravidade, o péndulo ten outras moitas aplicacións. A continuación falaremos de 5 delas: o reloxo de péndulo, o péndulo de Foucault, o metrónomo, o movemento de péndulos non acoplados de distintas lonxitudes e o péndulo de Newton. En primeiro lugar, falaremos da utilidade do péndulo para a medición do tempo, é dicir, do reloxo de péndulo. Huygens foi quen ideou un mecanismo para poder medir o tempo. Sabemos que para determinada lonxitude de péndulo, o péndulo cumple unha oscilación simple nun segundo. Por tanto, dando un péndulo esa lonxitude, obtenemos un péndulo que mide un segundo. Noutras palabras, se conseguimos un péndulo que dá 86.400 oscilacións nun mesmo día, cada unha desas oscilacións equivalerá a un segundo, é dicir, a un día completo. Todo iso podese aplicar a un mecanismo motor e un sistema destinado a contar as oscilacións, e con iso formaremos un reloxo de péndulo, tal como se aprecia nas figuras que mostramos. O péndulo de Foucault é un péndulo esférico que pode oscilar en calquera plano vertical durante horas. Chámase así en honra do seu inventor, Léon Foucault, quen o inventou no ano 1848. Se dispoñemos dun péndulo suspendido dun fío, como indica a figura, e procedemos a sacalo da súa posición de equilibrio, observaremos que o plano de oscilación do péndulo non varía ao virar o plano que o sostén. Polo tanto, o plano de oscilación dun péndulo mantense invariable ao modificarse a posición do plano sostén, como se aprecia na figura anterior. Foucault, facendo uso desta propiedade, puido demostrar a existencia do movimento de rotación da Terra. Empregou un péndulo que constaba dunha esfera de cobre de 25 kilos cunha pequena punta metálica e suspendido do Panteón de París, por medio dun fío de 79 metros de longo. No chan dispuxo dunha capa de area húmida onde o péndulo marcaba as súas oscilacións. Así se puido ver que a medida que transcorría o tempo, esas marcas íanse modificando. Como o plano de oscilación era constante, significaba iso que o que variable era o plano sostén, é dicir, o Panteón ou a Terra. Na seguinte imaxe apréciase o movimento do péndulo de Foucault. No trazo verde móstrase o recorrido do no-chan. A terceira aplicación do péndulo da que falaremos é o metrónomo. O metrónomo é un aparello utilizado para indicar o tempo ou pulso das composicións musicais. Produce regularmente un sinal, visual ou acústica, que permite a un músico manter un pulso constante ao executar unha obra musical. Partindo de dous conceptos do péndulo, en primeiro lugar, o principio de que un fío lastrado se balancea con movementos aproximadamente isócronos, é dicir, a súa duración non depende da amplitude do movemento, e en segundo lugar, destacando que as oscilacións dependen da lonxitude de fío. Canto máis curto, máis rápido, e canto máis longo, máis lento, en 1696, Étienne Lullier desenvolveu o primeiro metrónomo graduado, dunha altura de 2 metros e de batidas mudas. Durante uns segundos, o vaivén dun peso atado a un fío dunha lonxitude definida vai sempre á mesma velocidade. Para tomar o pulso con precisión nestes dispositivos visuais, hai que decatarse do momento exacto en que o fío está na vertical, e non nas amplitudes máximas á esquerda e dereita, que por definición son variables en constante disminución. Este péndulo mecánico é axustable, non producía ningún son e non incluía un mecanismo co que manter o péndulo en movimento. O metrónomo actual é unha evolución deste primeiro péndulo. Na cuarta aplicación falaremos do movemento de varios péndulos non acoplados, é dicir, non adxacentes e de distintas lonxitudes. Dispomos dun conxunto de 15 péndulos non acoplados de lonxitude variable, separados a mesma distancia d, tal como se pode apreciar na imaxe. O primeiro péndulo é máis longo que o segundo péndulo.
O segundo é máis longo que o terceiro e así sucesivamente ata chegar ao péndulo 15, que é o máis curto de todos. As diferenzas de lonxitude provocan que o primeiro péndulo, o máis longo, oscile menos veces nun mesmo tempo chamado gamma que o resto de péndulos máis curtos. É dicir, no mesmo tempo un péndulo curto oscila unha vez adicional respecto ao péndulo longo que está próximo a él. Se todos os péndulos se desprazan ao mesmo ángulo da súa posición de equilibrio e sóltanse no instante inicial t igual a 0, cada un deles describe un movemento armónico simple, e a función que describe a posición de cada un dos péndulos co tempo ten a forma da propagación dunha onda armónica de tipo coseno ao longo do eixo X, tal como se pode apreciar na seguinte imaxe, onde os puntos azuis mostran as posicións dos péndulos en certo instante t igual a 2,5. No instante final gamma, todos os péndulos regresan á posición de partida. No vídeo amósanse os 15 péndulos que parten dunha mesma posición, Y separada do punto de equilibrio no instante t igual a 0. Os péndulos empezan a oscilar. Podemos observar certos instantes nos que parecen formar unha estrutura ordeada dunha onda que se propaga. Noutros, dunha onda estacionaria, é dicir, aquela na que certos puntos chamados nodos permanecen inmóviles, e outros instantes, as posicións dos péndulos parecen adoptar unha estrutura caótica. Pero no instante final gamma todos os péndulos regresan á posición de partida, e volve a repetirse a mesma forma da onda ata que a forza do rozamento co aire detén o movemento dos péndulos. Por último, falaremos do péndulo de Newton. O péndulo de Newton é un dispositivo que demostra o principio de conservación da enerxía e da cantidade de movemento. Está constituído por un conxunto de péndulos idénticos, normalmente 5, colocados de tal modo que as bolas se atopan perfectamente aliñadas horizontalmente e en contacto cos seus axacentes cando están en repouso. Se recordades, a lei de conservación da enerxía di que a enerxía nin se crea nin se destrúe, só se transforma. A cantidade de movimento obedece a unha lei de conservación semellante. Cando se separa unha bola dun extremo levantándoa a unha altura determinada para deixala caer e que choque contra as outras, obsérvase que a bola que hai ao outro extremo ponse en movimento e alcanza a mesma altura que a bola que se soltou inicialmente, mentres o resto de bolas mantense en repouso. Daquela o movimento repítese á inversa e a que se eleva é a que puxemos en movimento nun principio e volta a empezar, ata que o movimento detense polo rozamento. O comportamento deste movimento de vaivén pode explicarse aplicando a conservación de enerxía e da cantidade de movimento a unha secuencia de colisións elásticas entre bolas veciñas. A enerxía potencial que fornecemos a unha bola ao elevala convértese en cinética. Pasa dunha bola a outra por medio de choques elásticos e volvese a converter en potencial cando a última bola elévase. Nun sistema ideal, o movimento perpetuaríase, pero na realidade pérdese enerxía por rozamento entre bolas, por vibracións sonoras e por fricción co aire circundante, de maneira que, aos poucos, o movimento detense. Como podedes ver neste vídeo, se se elevan dúas bolas, serán as dúas bolas últimas as que, a súa vez, elévense, conservando a cantidade de movimento. E o mesmo ocorre con 3 ou 4 bolas. Podedes informarvos en internet destas e outras cuestións relativas ao péndulo simple. E isto foi todo. Se queredes coñecer a teoría que subxace tras esta práctica, invítovos a un novo vídeo onde exporemos as ecuacións teóricas que describen o movimento pendular. Gracias pola vosa atención e agardo que o vídeo fose do voso interese.